Hoxe, 20 de novembro de 2023, celébrase o Día Mundial de Infancia. Algúns dos dereitos de todos os nenos e nenas son os seguintes. A ter un nome. A ser nenos e nenas. A medrar libres. A saúde. A ter cuidados especiais. A recibir educación. A non ser discriminado. A non ser abandonado. A recibir protección.